O Centro de Saúde de Taragoña permanece pechado dende que se decretara o estado de alarma. O alcalde Adolfo Muiños entende que a Consellería de Sanidade debería proceder xa á súa apertura, pois a situación a día de hoxe mellorou significativamente, así como tamén recuperar a atención presencial. Un consultorio que pechou durante a pandemia, entendo que ademais con un criterio de centralizar a atención nun momento difícil, pero que, bueno, transcorrido ese tempo, creemos que ten que comenzar a darse pasos para a progresiva apertura dos centros de saúde pequenos, neste caso, tanto da atención presencial como do que é a apertura do Centro de Saúde de Taragoña. Segundo o rexedor Rianxeiro, a súa apertura evitaría moitos desplazamentos, xa que os veciños desta parroquia deben desplazarse até Rianxo en caso de ser necesario. Que se estableza un pequeno calendario para saber cando se vai recuperar unha atención que ademais é moi demandada polos veciños, en especial da parroquia de Taragoña, non? Entendemos que o verán ás veces é un tempo complicado para recuperar estas cousas, hai moita falta de médicos, están tamén nos seus períodos vacacionais, etc. Pero, bueno, sí que nos gustaría saber que a vontade dos Sergas é a reapertura destes centros para que continúen prestando a súa atención. Neste caso, xa como dicía, temos dirixido ali, facémonos eco tamén de protestas de veciños de Taragoña pola non apertura, que desexan tamén que continue a funcionar este centro de saúde. Muiños tamén pide que a Xunta asuma as competencias para o seu mantemento, co fin de garantir un mellor estado das instalacións, que na actualidade apenas cumpren cos mínimos requisitos para unha correcta atención.